Xunto coa mostra de teatro, a música será outra das grandes protagonistas da programación cultural de Ribeira para este outono. A Deputación da Coruña chegará á capital do Barbanza 3 propostas que se celebrarán no Auditorio Municipal con entrada gratuita. A primeira delas será xa a próxima semana co concerto de Uxía, programado para o 20 de setembro. A primeira das actuacións será o sábado 20 de setembro, para a vindeira semana xa. Imos a ter aquí a Uxía, que está celebrando o seu 40 aniversario xa no mundo musical. Entón este espectáculo pois combinará música que leva facendo xa ela dende os inicios a novas combinacións que está facendo na actualidade. Xa en novembro tocará a quenda ao grupo de jazz Sumra, que ofrecerá un concerto o día 15. Pechará o ciclo a Agrupación Cultural Donaire, que encherá o Auditorio de Música e Baile Tradicional o día 22 de novembro. Xa no mes de novembro, co gallo de que é pois a tempada da música, non? A tempada de Santa Icía, a patroa da música, pois esas dúas actuacións que quedan metémolas en novembro xa pensando niso. Temos no mes de novembro, o 15 de novembro, o sábado 15, teremos aquí a agrupación de jazz máis importante, non, actualmente a nivel galego, Sumra, este trío que vai estar pois deleitándonos no Auditorio Municipal, como xa dixen, ás 8 da tarde, con un concerto especial para celebrar xa os seus 25 anos de traxectoria. E logo teremos a vindeira semana, o sábado 22, a Asociación Cultural Donaire, que vai estar aquí tamén pois celebrando o seu 25 aniversario, conmemorando con música tradicional galega e baile tradicional galego, que é ao final o que se levan dedicando dende hai xa 25 anos. Os 3 espectáculos serán de balde ata completar aforo, darán comezo ás 8 da tarde e poderán retirarse as invitacións media hora antes do inicio de cada función.